O paseo cara a Vilaxoán na contorna de Canelas está a piques de converterse en realidade. A obra vai rematar como máximo nun prazo de mes e medio. A vía conserva o dobre sentido e incorpora un carril bici e beirarrúas. A reformulación do proxecto, que supuxo retrasos e máis investimento, permitiu, dio o alcalde de Vilagarcía, dar resposta a todas as demandas. Eso permite solucionar todos os obxectivos. Por un lado, que siga existindo ese doble carril de circulación de vehículos. Por outro lado, pois que os peatóns teñan un espacio privilexiado para pasar hacia Vilaxoán, e por outro lado tamén as bicicletas poidan circular por un carril bici, que xa sabedes que é outro dos obxectivos que ten este goberno municipal. Esta mañá o alcalde e membros do goberno local visitaron a zona. O rexedor explica que a parte máis importante do proxecto é a que non se ve. Como en todas as obras que realizamos, hai unha prioridade, e unha das prioridades é as tripas de toda esta zona, cambiar todas as tuberías, e outro obxectivo principal deste investimento pois é posibilitar, como decía, chegar de Vilagarcía, Sobradelo, Vilaxoán, sin darlle espaldas ao mar. E na superficie só resta a humanización da vía coa instalación de bancos, farois e vexetación. 44 olivos, co cual vexetación, zona verde vai a haber, é un árbol resistente que se adapta ás características do que ten al lado. Falta, como decíamos ao principio, embelecelo, falta que os bancos se recubran de madeira, creo que levan, falta que poñan unhas farolas cun diseño de máis especial para esta zona. Deste xeito, segundo explican, buscan converter esta zona de tránsito nun lugar de encontro, algo aseguran que xa está correndo dende o primeiro momento. Lo hemos notado una vez que hemos hormigonado el ancho del paseo, que son 4 metros, que la gente ha invadido el espacio, pero de forma inmediata. O sea, nosotros, incluso a veces para movernos aquí y tal, nos ha sido complicado porque es una zona que va a pasar de ser una zona de paso a ser una zona estancial, ¿vale? Que la gente pueda venir aquí, pueda pasar la tarde. A obra conta cun orzamento que finalmente vai superar os 800.000 euros.